veciños. E para iso fixemos unha convocatoria pública para que todos aqueles que quixeran ser voluntarios fixeran a inscripción pertinente, que poidan sair ao monte, que o fagan acompañados de un monitor que lles di como facer as cousas e ata onde ser capaces de chegar, que teñan o seu seguro e, por suposto, que todo este en coordinación tamén cos veciños. Comenzamos por algo fundamental dende a Consellería de Medio Ambiente, que era pois a manutención da fauna salvaxe, e para eso tivemos que incluso recurrir a medios aéreos, contratar voos, e chegamos a un reparto de 111 toneladas entre palla, cebada e incluso sal. E outras 75 toneladas están a repartindo agora os voluntarios. Voluntarios que se inscribiron ou voluntarios de outras organizacións. Hoxe en Ourense están en 5 puntos, no Invernadoiro estamos coa Fundación Abanca, en Xandrexa, en Manzaneda, en Vilamartín, en Cualedro, pois son os voluntarios que se inscribiron a través da plataforma e da Dirección Xeral de Xuventude. A todos eles quero darlles as gracias porque queren a terra, aman a terra e fan o posible para que esta terra non siga sufrindo. E para iso, pois, dende o mulching, preto das captacións, pasando por a sementeira, que é fundamental porque necesitamos que se rexenere e ao mesmo tempo que os animais teñan alimentación. Agradecer ao Concello de Cualedro porque dende o minuto cero el xa saiu cos seus veciños en distintos lugares para facer mulching. Por desgracia, Cualedro sabe moito do que son os incendios, pero tamén sabe moito como traballar, reorganizarse, volver a sair adiante, e en eso somos especialistas os galegos. Darse conta que Cualedro pois ten 11.700 hectáreas e das 11.700 hectáreas arderonos 8.000, é dicir, unha auténtica barbaridade. De 20 núcleos de población que temos no Concello, víronse afectados 16. Arderon varios galpóns de explotación gandeiras, ardeu algunha vivienda, é dicir que foi terrible esos días. Pero eu sempre digo, e me quero quedar ca parte positiva, estábalo vendo aquí con este voluntariado, vímolo na extinción, que gracias aos veciños pois puidemos ese lume que non fora tan grande, pois que non lle afectara sobre todo as vidas das persoas humanas, e agradecer tamén ao Goberno da Xunta de Galicia aquí presente ca conselleira o gran traballo e a gran labor que fixeron, porque eu levo 18 anos de alcalde e nunca vin estas axudas.